día vamos a presentar pois a nova imaxe da Ruta do Viño e, polo tanto, a nova imaxe dun factor moi importante en Valdeorras. Como non podía ser menos, recordade, Valdeorras é viño e louxa. Valdeorras é viño e louxa. E maridan moi ben. Esas tapiñas nunha bandexa de louxa acompañada dun bon godello, dun bon mencía. Bueno, pois é o que temos que facer. Valdeorras é unha comarca dinámica, é unha comarca moi noble, é unha comarca que dá, que iso é moi importante. Empezar a dar tamén a nivel institucional. Bueno, pois esa comarca ten que reflexar o que é no exterior. E iso tenos que facer, traballar a todos para dicirlle ao resto de Galicia e ao resto, sobre todo a comunidade autónoma que é a nosa veciña Castela e León, que estamos aquí para recibilos, para facerlle a vida máis agradable con a nosa oferta turística importantísima, con a nosa gastronomía e, sobre todo, cos nosos viños que van sustentados por un sector industrial importantísimo en Galicia, que é a louxa. E como alcaldesa de Carballeda, sempre me tedes que permitir, por favor, esta licencia. Valdeorras é louxa. E gracias a esa pedra que se expande polo mundo, que en todos os países temos un trociño de Carballeda e de Valdeorras, con esos louxaos maravillosos e perdurables, temos en todo o mundo ese trociño que vaille dar a cara amable o viño que o acompañe. Polo tanto, Valdeorras é unha comarca dinámica, fuerte, é unha comarca que produce, que dá, e esa é a nosa imaxe. Non queremos victimismo. Valdeorras se arregla sola. Na primavera volveremos a ter o noso verdor. E iso creo que é o máis importante que podemos facer pola nosa terra, dicir o fermosa que é, loitar por ela, acoller o que estamos acollendo a moitísimas nacionalidades que veñen a traballar aquí e, polo tanto, a fomentar que a maioría de Valdeorras poda levar un salario digno a fin de mes ás súas casas.